campaña padrinal, cogiendo el relevo de Pepe Delgado, que estuvo pues como primera madrina desde el 15 de enero al 15 de febrero. Ahora Tacho ocupa su lugar de 15 de febrero a 15 de marzo. Y en breve se presentará el cuento de Pepe Delgado, seguramente este viernes. Y era una segunda parte, pues es un cuento bastante duro, que habla sobre la pobreza y que tiene un poco un final triste. Con Tacho vamos a intentar darle final a ese cuento, un final feliz. Solucionar o problema sería unha idea, entonces creo que lo vamos a hacer. Profesor, xa coñeces un pouco o traballo de Amigos de Galicia, non? Pois, a verdade é que non o coñecía. Non, se iso que fui un veciño, porque criei aquí ao lado, pero non tiene que preguntar, non sabía que Amigos de Galicia se dedicaba. Pero estou moi sorprendido por múltiples razóns. Bueno, e que pensas que podes facer si teñes por Todo o que poida, me gustaría saber realmente que é o que podo facer, quero poñerme a súa disposición, porque iso que decía que me sorprendió, que máis me sorprendía que teña que existir isto como tal. Iso é o grave e o preocupante, non? Participar e colaborar con instituciones solidarias, la verdad é que sempre que podo, pero si seguramente tan involucrado nunca estuve. A padriñar, pero non me estou involucrando. Por lo menos chegaron as noticias. É que me indignoume, máis ben que teña que existir, e non pensei que nas dimensións nas que existe todo isto. Moito máis universal, que ao mellor naceu como unha cousa que se chamaba Amigos de Galicia, pero que vai moito máis. Non sei como podíamos chegar aí. Non é que non fose consciente de que había necesidade, de feito, sí, colabora de outra maneira, pero non sabía que chegaba aos extremos que se existín detrás, para que non me digan, a un reparto, e impresiona moito, e sobre todo cabrea. Tuvieras que describir o colectivo a xente que está tendo, a xente que dices a pedir a buscar un paquete de alimentos, que teñen en común as persoas ou como describirías? Que é xente normal. Eu supoño que habrá moita xente que diga que se pode pasar así, non, que me pode pasar a mí. Iso asusta porque é xente normal que se viu unhas circunstancias que desde logo nunca debió para aquí. Necesitamos apoio de xente particulares, para que un pouco a xente particular coñeza as entidades, pois que mellor unha persoa recoñecida para ver. Sentoume mal, non? Pensar que hai xente que non é capaz de distinguir do que ten que desprenderse e do que pode utilizar para colaborar. As impresións coas que te quedan as cosas que nos estamos falando de Galicia? Coas dimensións que quedou, non? De verdade que me impresionou, pensei que iba a ser moito menos, pensei que iba a ser que son reparto de alimentos, local, non dixo que desgraciadamente fai falta unha infraestructura que está quedando pequena, que desgraciadamente está quedando pequena.